Si, as actividades comenzan os xoves, bueno, os xoves comenzan con concertos, pola noite, a partir das 10 da noite, van a ser 3 grupos, 3x4, un grupo daqui local, de folk tradicional, despois teremos a Andrea and the Black Cats, que é un grupo de Santiago de blues, rematarán Sete Cuncas, que é un grupo tamén de punk, aquí de Redondela, uns chavales bastante coñecidos no pobo. E despois o viernes xa empezan as actividades no día ás 4 da tarde. O venres empezamos coa Young Graffiti, co básquet 3x3, que será aquí no paseo da praia. Acondicionaremos así un campo para facer. A Young Graffiti intentaremos traer seguramente uns contenedores destos de vidrio para facer unhas obras así máis adecuadas ao entorno no que estamos, e tamén uns plafóns de madeira tamén así a facer un pouco da nova ubicación, o entorno que temos en Xa de San Simón, pois intentar coller o tema ese e darlle unha volta así nas obras que se vayan facer. Tamén teremos a danza africana co Alma Free Danza, que virá acompañado por un grupo de percusionistas. Despois máis tarde xa chegan uns concertos de tarde que faremos aquí no escenario pequeno. Farán Antón que é un rapaz aquí de Sotomayor, que fai unhas versións así co seu ukelele en solitario, e tamén despois Ecotown, que son os que tocarán o venres no escenario grande, pero farán así unha especie de aperitivo do que vai ser o venres os concertos de noite. Si, por segundo ano, xa o ano pasado en Chan das Pipas fixeron unha conexión ali, non en directo, pero gravaban os grupos que tocaban e tal, e despois fixeron como o editaron e montaron un programa que foron 3 programas, creo que fixeron ao final. Este ano estarán durante a tarde do sábado tamén facendo entrevistas aos artistas que estén por aquí, aos artistas que veñan de fora, ao público, aos membros da asociación, antigos membros da asociación que xa non están, para darlle un aire así máis radiofónico tamén ao festival, e que quede así palpable para posteriores momentos, para poder consultar e ver como funcionou e que foi un 10º Festival Miño Verde. Si, o sábado ás 7:30, de 7:30 a 8:30 aproximadamente, pois teremos un grupo de teatro santiagués, bueno, afincado en Santiago, pero con xente de diferentes sitios, que se chama Teatro Cubo, e presentarán o seu espectáculo chamado GOP. É un espectáculo no que mezclan o teatro para rapaces, pero tamén, digamos, para adultos, meten títeres, unha variedade así escénica bastante interesante. Destacar que por segundo ano facemos unha recollida solidaria de alimentos. Este ano xestionámola coa Fundación Provincial Banco de Alimentos. Vamos a ter un posto aquí habilitado para que a xente traia alimentos non perecedeiros que recolleremos e serán entregados a esta fundación para que a reparta entre a xente máis necesitada.